Son as 6:17 da tarde, seguimos no que en Andaí e imos falar agora de Remedios Sánchez Sánchez, coñecida como a Matavellas, unha muller de 69 anos natural de Boimorto. O seu historial criminal comeza hai xa uns cantos anos, no verán de 2006 en Barcelona, onde asasina a 3 mulleres e, ademais, intenta asasinar a outras 5, pero os intentos son frustrados por diversas circunstancias. Xa no ano 2008, Remedios se condeada por estes delitos e entra en prisión. Ben, pois, no 2025 volve a estar de actualidade tras ser detida por un novo crime cometido aquí en Galicia. Esta nova detención está relacionada co asasinato dunha muller de 91 anos no barrio coruñés de Monelos, ocorrido pasado 3 de outubro. Lembremos que Remedios cumpre condea no cárcere de Teixeiro e gozaba precisamente nese momento dun permiso penitenciario. Isto, pois non tería por que ser vinculante, pero as cámaras de seguridade e o achado dunha marca dactilar de Remedios situaron a ela nas proximidades da vivenda desta vítima. Antón López estivo nos lugares claves deste caso na Coruña. Vexa. O primeiro deles é aquí, no barrio das Flores. Aquí hai un piso adicado para a xente que sae de permiso carcelario e aquí dormiu Remedios Sánchez as noites anteriores ao 3 de outubro de 2025, cando foi detida. Carmiña, de 91 anos, morreu o 3 de outubro á hora de comer. Ese mesmo día, Remedios Sánchez tivo que percorrer os 500 metros andando que separaban o centro e a casa da vítima. O segundo dos puntos claves en esta historia é este portal, é este edificio, o número 95 da avenida de Monelos. Aquí era onde vivía Carmela, de 91 anos, e aquí foi onde apareceu morta. Vivía soa, é certo que os seus fillos vivían uns números máis abaixo desta mesma beira rúa, pero é que todo o vecindario fais a mesma pregunta. Como é que ella puede subir, abrir una puerta y abrir otra puerta de piso, como puede entrar en el piso? Que ella estaba muy desconfiada, no lo abría puerta ni para el de correos. Como é posible que a vítima invitase a comer a unha persoa que non coñecía? Que capacidade ten a condenada para gañar a confianza da xente? A Audiencia de Barcelona condenou-na no ano 2008 pola morte de 3 mulleres maiores. Yo sería incapaz de hacer algo así. Falta só un lugar dos 3 visitados na Coruña por Remedios, o bingo de 4 camiños. Da casa de Carmiña ata alí hai 17 minutos andando. Era coñecida a adicción que tiña ao xogo Remedios Sánchez. Supostamente rouboulle a víctima na súa casa 400 euros. E no bingo de 4 camiños foi onde os gastou. Son os 3 lugares visitados por Remedios na Coruña. É curioso porque no xuízo en Barcelona os psicólogos declararon que non era ludópata e a súa saúde mental era perfecta. Pois hoxe mesmo nos acompaña Antón López. Cales son, Antón, as novidades en relación a Remedios Sánchez? Pois as novidades pasan polo día 24, que vai a ser onde o día que declare a forense do caso en sede judicial. Ata agora declarou a policía e vai ser moi importante para a defensa de Remedios. Así o di o abogado. Segundo que diga a forense, pois vai a ir aí moito do futuro de Remedios Sánchez, pero vai nolo contar o seu abogado Adrián Borrajo. Pois sí, porque precisamente temos comunicación co abogado defensor de Remedios Sánchez, Adrián Borrajo, como ben avanzaba Antón. Moi boa tarde, Adrián. Moi boa tarde. A forense do caso vai declarar nos próximos días, o día 24, parece ser a súa declaración é moi importante para vos, entendo? Sí, efectivamente. Bueno, non é que sea a forense do caso. Estamos falando da doutora que vea que certifica a morte o día dos feitos. Vale. Adrián... E por que tan importante esa declaración? Bueno, isto é sin intención de desvelar nada, lógicamente, porque estamos de momento nunha fase instructora, tal e como xa ten saído publicado nos medios, dado o
estado mediático, podemos decir, deste caso. Aquí, non estou desvelando nada, o que é certo é que a morte desta persoa nun primeiro momento certifícase como unha morte natural, unha morte accidental e non unha morte violenta. Eso é un cambio que hai a posteriori, por lo tanto entendemos que é importante, lóxicamente, o que ten que decir a doutora que nese momento certifica a morte como unha morte natural. Que tal, Adrián? Outro dos elementos da instrucción que queres aclarar é o tema do pendiente. O pendiente que apareceu na celda de Remedios en Teixeiro e que supostamente os policías tamén atoparon nun jollero da víctima na súa casa. Din que son dous pendientes, un na casa da víctima, outro en Teixeiro, sin embargo, isto non é así. Sí, efectivamente, bueno, as próximas declaracións que vai haber dentro dunhas semanas non van en función de aclarar este extremo, pero sí que é unha cuestión que saiu publicada xa fai tempo, de que parece ser, non recordo o medio de comunicación no que saía, pero o que se veña a afirmar que se atopara un pendiente na celda de Remedios que era coincidente, parece ser que un pendiente que quedaba no domicilio onde sucederon os feitos. Efectivamente, eses pendientes non son os mesmos. O sea, isto aclararase, demostrarase no largo da fase de instrucción, porque son pendientes que non é a parexa un de outro. O sea, daba esa sensación polo que se publicou e se falou nos medios, pero este extremo non é certo. Retomo outra vez o que estábamos falando antes, a declaración da doutora que certifica a morte de Carmiña. Que pasa se ela di que é unha morte natural? Vamos a chamala así. Que pasaría? Estou falando do futuro do proceso para Remedios. Vale. Isto, lóxicamente,